A defensa do patrimonio é a razón pola que se creou a Asociación de Amigos do Románico da Comarca de Chantada, unha entidade formada por un grupo de persoas que tratan de pôr en valor os numerosos monumentos pertencentes a este estilo arquitectónico espallados pola comarca e que en moitos casos se atopan nun estado de abandono, ao tempo que conciencian os veciños do valor dos mesmos. A idea de crear a asociación xurdiu hai un ano, coa celebración dun acto na igrexa de Santa María de Pesqueiras. Houbera, un acto así un pouco especial co gallo de recuperar para a xente de Pesqueiras, non, a bella iglesia, non, a iglesia de Santa María. Houbo, unha misa que moita xente que non iba a esa igrexa dende hai moitos anos poido ir e, houve un pequeno concerto. Mais que nada tratábase de vivir algunha experiencia no entorno do románico, non, desa igrexa. Foi satisfactorio e, e aí quizás foi o xermen, non? Houve, personas que se implicaron bastante co tema e todo, comezou aí, podemos decir. Unha asociación que baseará o seu traballo na localización das necesidades máis imperantes dos templos e na búsqueda de solucións. Veñan do lado que veñan, fora de calquera outro tipo de interés, non? Penso que agora mesmo os cidadáns temos unha responsabilidade, non, na conservación do noso entorno, sobre todo nestes tempos que é todo tan difícil, que non hai fondos. Entonces nós temos que ser os primeiros en detectar esas carencias. O ámbito de actuación da asociación céntrase nos concellos de Taboada e Chantada e Carballedo, territorios nos que abundan este tipo de templos. Son moitas e, tamén aí entraría o que entendemos por igrexa románica, non? Porque, aínda que moitas das que temos teñen restos románicos, tamén foron modificadas, pero, imagínate, cada cantidad de parroquias que timos na comarca, porque eso tamén é importante salientalo. Estamos falando de Chantada, de Taboada e de Castro de Carballedo, que é principalmente o noso ámbito de actuación. Pero, que se a Catedral de Santiago necesita algo de nós, por exemplo, aí estaremos tamén. Beatriz é a tesoureira da nova asociación, acompañada na directiva por Begoña González, que ostenta o cargo de presidenta, Juan Manuel Vázquez Sobrado, vicepresidente, María José Vázquez, tesoureira, e os vogais Mercedes Vázquez e Xosé Lois García. A asociación será presentada públicamente o vindeiro sábado, nun acto que terá lugar ás 8 da tarde no Hotel Mogai en Chantada. Habrá unha presentación da asociación, dos nosos obxectivos, habrá, algunha que outra intervención e despois tamén tiremos unha pequena actuación musical dun grupo veciño de Sober, o Trícole. Acto que invitan a participar a todos os veciños da comarca, así como outros colectivos e demais asociacións. Cando decimos a todos, dende asociacións, desde particulares, desde pais cos seus fillos, ou que sexa, non? A todo mundo que veña, que se interese e que, de alguna maneira o mellor pode axudar, aínda que non o saiba nun principio.